Permítame solamente un minuto para explicar porque, ademais, eu son a autora desta iniciativa. Eu nací nunha cidade, na cidade de Donosti, e pasaba os veráns justamente a escasos kilómetros en liña recta de onde viven estos castiñeiros, estos carballos, estos piñeiros. E pasaba os veráns nunha randeira que estaba nun castiñeiro coas miñas primas e os meus primos, e recordo a miña avoa como nos contou que ese castiñeiro o plantara o meu avó e que sempre decía que nunca o verían de adulto, sino que o verían os seus netos. É certo que el non o viu de adulto, o castiñeiro aínda vive polo de agora, ali, feliz nun souto, mais os castiñeiros escasos kilómetros en liña recta que pertencen ao entorno das fragas de Catasós corren realmente perigo neste momento. Corren perigo porque unha liña de alta tensión que ademais conta coa aprobación como proxecto sectorial de incidencia supramunicipal por parte da Consellería de Industria, supoñemos os informes medioambientais que non tiveron en conta as alegacións realizadas a respecto de que estas árbores viven no ámbito do monumento natural das fragas de Catasós. Por iso quero lembrar que o decreto 76/2000 do 25 de febreiro declarou as fragas de Catasós como un monumento natural. E en esa declaración reza exactamente que non se poderán realizar en todo o ámbito do monumento natural as actividades seguintes. E coa letra H aparece as instalacións de tendidos eléctricos. Mais esta normativa ven de vulnerarse medioambientalmente porque o trazado sí que afecta o ámbito do monumento natural, en concreto, tal e como se referencia na iniciativa, as fragas de Casas Vellas e o rego de Quintela, e os seus estragos son por todos e todas xa coñecidos grazas que a mobilización social fixo que os medios de comunicación se fixeran eco. E neste momento temos un problema moi importante que unha comisión de medio ambiente como esta debería dar solución. O que propón Fenosa, esa empresa que di que ten apelido galego nese anuncio, claramente, eu non atopo ni palabras para describir ese anuncio. Cada vez que o escoito apago a radio porque me dá vergoña escoitalo. O que quere en este momento é aforrarse cartos para soterrar unha liña de alta tensión, non pretende modificar o trazado e, polo de agora, o que sabemos do Goberno galego é que lle facilitou iso. Ante a presión, o Partido Popular, a través do seu alcalde, o alcalde de Lalín, propoñen dúas cousas a Gas Natural Fenosa. Elevar o paso do cableado no treito da fraga de Casas Vellas, o cal simplemente significa que vai haber apoios máis altos e que gañan altura, mas o impacto sigue sendo o mesmo, hai esa tala e se manteñan as servidumes, co cal sigue sendo un impacto medioambiental inasumible. Soamente o treito soterrado do cableado, o cal que significa igualmente ese guardar toda esa servidume e o impacto é o mesmo. E a opción que nos introducimos na iniciativa e a opción que se pide por parte dos colectivos medioambientais e da veciñanza que se soterre pola Nacional 525, ademais tendo en conta que hai unha parte que xa está soterrada a entrada de Lalín. Sobre este soterramento, a empresa parece estar pechada en banda. A argumentación é que este soterramento significa unha cuestión económica moi elevada. Quero recordar que Fenosa ten importantes beneficios. Se non me falla a memoria, está comprando filiales por aí por Chile, por aí anda a búsqueda de outras empresas, co cal aquí en Galiza está escatimando recursos e talando as nosas árbores. Entón, o problema non é o que quera facer Fenosa, que xa sabemos cales son os seus intereses por moitos anuncios que nos poña na prensa e na radio. O problema aquí é que quere facer o Goberno galego. Cal vai a ser a postura do Goberno galego? Pode o Goberno galego modificar ese trazado? Sí, efectivamente pode. Pode o Concello de Lalín, e ten instrumentos o Concello de Lalín,
para que iso tamén faga presión? Sí. Un deles sería aplicar a Lei Vicente, que a cal nos facemos referencia en esta iniciativa, e, a través desa lei, declarar as fragas de Casas Vellas e o Rego de Quintela como espacio natural ou o ámbito que se considere. Non vamos a marcarnos cal é o ámbito medioambiental, pero o ámbito que rodea todo as fragas de Catasós, dun espazo natural de interese local. Sabemos que esa iniciativa debe partir dende o Concello, pero nos aquí queremos instar que sexa tamén o Goberno quen inste ao Concello, porque iso permitiría, esa declaración permitiría proteger os procesos ecolóxicos básicos que existen na zona, completar as garantías de restauración e millora da fraga e facer efectiva o que eu creo que todos queremos, que é a preservación da variedade, singularidade e beleza do seu ecosistema natural e paisaxe. Por iso, además, hoxe que temos na comisión unha persoa, un concelleiro que coñece perfectamente, porque vive en Lalín, cal é a situación, que é o que está ocurrindo, e estamos convencidas de que está verdadeiramente preocupado por isto, verdadeiramente preocupado, porque cando falamos de Lalín falamos dun o que foi unha reserva natural e de a paisaxe galega tradicional sin comparación en Galiza, que ese momento soporta as autopistas, as carreteras, o AVE, con un impacto medioambiental tremendo en toda a paisaxe e en toda a zona. Consideramos que debemos dar unha solución. Nós temos unhas liñas vermellas a hora de chegar a acordos coas dúas emendas que se presentan, e é que claramente a Consellería de Industria non pode manter esa resolución, que ten que revisar os informes de impacto natural, ten que revisar, os informes de impacto medioambiental, ten que revisar as que a Consellería coñece as alegacións da propia Sociedade Galega de Historia Natural, que xa en esas alegacións estaba alertando do que podía ocurrir se iba para adiante ese acordo do Consello da Xunta. Eso debe estar a parecer claro. Se debe asumir ese soterramento, facer partícipe a cidadanía de Lalín de cales son as consideracións técnicas do soterramento, cal é as posibilidades e cal é o custo económico, porque o que non pode a empresa, que por certo sería algo que se dixera aos responsables da empresa, que cando fan declaracións que Rego non é río, que teño o apelido galego, que tamén se esforzaron un pouco por saber que temos unha toponimia grande e variada e que a utilicen, porque casi de vergoña escoitar as declaracións que fan. Entón, é importante que aparezca recollido que ese soterramento será a exposición pública e que efectivamente non habrá impacto medioambiental, non se talarán as árbores. As propostas que polo de agora coñecemos, e as que coñecemos pola prensa despois da reunión de onte do alcalde de Lalín cos veciños e veciñas afectadas, eso non significa moverse. Eu leín atentamente, posiblemente o señor Rodríguez ten máis información, pero eu que leín nas declaracións de onte ven a decir un pouco casi o que hai na emenda do Partido Popular, que, por certo, xa recoñece que hai un problema esta emenda. É dicir, hoxe temos un problema medioambiental grave. Si esa liña de alta tensión tronza unha vez máis un monumento natural, porque ainda que non estamos fragando directamente do que está protegido, porque o que está protegido por ese decreto é realmente moi pequeno, estamos falando do seu entorno máis cercano. E eu sei que quero decirlles, porque ademais, se os señores deputados e deputadas desta comisión queren coñecelo, organizamos unha excursión, camiñamos por aquel entorno, que seguramente que é mellor para levarnos co señor Rodríguez, camiñamos polo entorno e facemos a votación despois, porque eu creo que quen se achega ali, é verdade, porque igual aquí falamos, pode entrar a internet, pero igual estamos falando de medio ambiente e non sabemos do que estamos falando, pero eu, desde logo, que me presto para organizar, vamos un sábado, un domingo, o día que teñamos todos disposición, e unha vez que estemos ali e fagamos esa ruta, podemos valorar se realmente non é unha absoluta locura, unha salvasada, a proposta que fai Fenosa e que para forrarse da orden de entre 1 millón e 2 millóns de euros quere talar uns 2.000 pés
de castiñeiros, de carballos, que son senlleiros e que, además, se falamos do que significa o impacto nas aves, do que significa o impacto nos animais, sería, bueno, pois unha vez volver a tronzar o pobo de Lalín por esta liña de alta tensión. Hai posibilidades técnicas? Sí, hai posibilidades técnicas. Ademais, nós só temos dito moitísimas veces dentro do Bloque Nacionalista Galego. Para quen está legislando, para quen está traballando a Consellería de Economía e Industria? Para os galegos e as galegas ou para as grandes empresas, en concreto para as grandes empresas enerxéticas, de electricidade? Nos creemos que para as grandes empresas. E de non ser así, agora ten unha magnífica ocasión para decir que se equivocaron, que o van a volver a valorar e que efectivamente non se vai a levar adiante este trazado tal e como ten en mente Fenosa. Moitas grazas. Gracias, señora Adán. Turno agora de intervención para dos grupos enmendantes por parte do Partido Socialista de Galicia. Gracias, presidente. Bueno, tamén nos reunimos cos veciños, coa plataforma que está a defender a fraga de casas vellas en Catasós. Tamén queremos engadir que hai árbores que están incluídas no catálogo